Con case 2 km de lonxitude, a ponte da illa ponse a punto. A infraestructura será obxecto dunha fonda limpeza nas franxas de sendas peonís e ciclistas de ambas marxes. Os traballos van a consistir na limpeza de todo o que son as marxes da ponte. É dicir, pódese observar que entre a plataforma e o carril por onde poden circular tanto os peóns como as bicis, pois hai unha serie de maleza que desde logo, bueno, pois que se observa que é unha necesidade que me comentaba o alcalde que o ano pasado por cuestións da pandemia, pois esos traballos non se executaron, polo tanto, pois son máis necesarios ca nunca. Esta mañá, coincidindo co inicio dos traballos de mantemento, visitaron a infraestructura o delegado da Xunta en Pontevedra e o alcalde insular, unha actuación que o propio rexedor lle trasladou a Luís López a semana pasada e que obtivo unha rápida resposta. Lle trasladamos xusto a semana pasada, agradecemos a celeridade da resposta, evidentemente, son as obras que se estaban vindo facendo todos os anos, sobre máis ou menos antes da época estival, como ben comenta o delegado, pero hai un déficit do ano pasado, entonces se acumulou demasiada suciedade nas marxes da plataforma, o cual se facía, moi urxente facer esta labor de limpeza. Mais alá deste lavado de cara, o Concello estuda outras posibles melloras para esta emblemática infraestructura de titularidade autonómica. Entre elas, contempla o repintado das sendas peonís e ciclistas. Pódese considerar, dentro das cousas que hai que falar co delegado, pois, entre as cousas, pois, esas sería unha delas, por exemplo. Sí. Unha decisión que se tomará en futuras reunións entre a Administración local e galega.